imaginé poder estar formando parte de un acto como este. Nunca a miña imaginación puido pensar en tempos que ia participar en paralela nunha entrega de premios do certame Manuel Rodríguez López. Manuel Manolo era un home como a calquera de nós, un amigo que rato me presentou hai máis de 30 anos, que tiña o vicio de escribir, que amaba sin límites a terra de paralela e por extensión a toda Galicia, que residía en Barcelona co corpo pero vivía en Galicia co sentimento e co corazón. Nunca imaginei un acto como este porque, ao ser tan parellos os tempos, non era posible imaginar a súa desaparición tan cedo. Visto está que a morte sempre chama moi cedo aos millores. Pero, á parte da propia cronoloxía, un coñece o país no que vive e sabe que lle costa, que nos costa, facer as honras a tempo, reaccionar rapidamente diante das necesidades culturais e sociais. Pero do mesmo xeito que Manolo era un home especial, diferente, a súa terra de Paradela é diferente e o goberno municipal de Paradela especialmente diferente. A morte de Manolo puidemos comprobar que somos moitísimos os que o queríamos, que a súa familia era a que Manolo merecía, garda del a xeitada memoria conservando viva a súa presencia, e que os seus amigos seguimos considerando que Manolo está vivo e o que parece un imposible, que Manolo era e é profeta na súa terra. Unha década despois do seu pasamento, Manolo é fillo predilecto do Concello de Paradela. Repousa no panteón de paradelenses ilustres. Esta fermosísima casa de cultura de Paradela na que nos atopamos chámase Manuel Rodríguez López e un certamen literario anual que vai pola sexta edición leva o seu nome. Por fin, eu nunca vin tal cousa, pero é perfecto, o alcalde de Paradela publica un bando invitando os veciños a asistir á entrega dos premios Manuel Rodríguez López e todos estades aquí. Manolo sería feliz vendo isto cos ollos do corpo. Manolo é feliz vendo isto cos ollos do espírito. Eses ollos que non precisan cristais correctores, porque cando pertencen, como os de Manolo, a xente limpa de corazón teña garantizada unha perfecta visión para toda a eternidade. Tamén estamos felices todos os que fomos, que somos os seus amigos e naturalmente a súa familia, porque actos como este son a mellor demostración de que a vida de Manolo Rodríguez tivo un significado, valeu para algo, de que estes pousos son o resultado do seu paso pola vida escoitando, falando coa xente, divulgando, comentando, escribindo, traballando sempre con boa fe, con boa intención, con ganas de facer ben. En actos así eu sempre acabo falando con Manolo, vivo por estar vivo na nosa memoria. Por moitos anos, amigo, que nos vexamos ti e máis nós por moito tempo en actos como este, porque este é un acto na honra dos premiados no teu certame, na túa honra. Pero facer este acto honramos tamén a Paradela. O honrarte a ti, honrase Paradela, acreditándose como nai terra que sabe tratar como merecen os seus fillos destacados que demostraron que le daré. De hoxe nun ano, Manolo, ben querido amigo, tamén aquí, na túa casa, coa túa xente, na túa terra, patria dos teus antergos. Paradela. A continuación, o secretario do Concello de Paradela vai dar lectura á acta do xornal. Acta de constitución do xurado. Sexta edición, certame literario Manuel Orestes Rodríguez López. Reunidos no Salón de Sesións do Excelentísimo Concello de Paradela, sendo as 12 horas do día 10 de marzo de 2001, o xurado designado polos señores don José Manuel Mato Díaz, alcalde presidente do Concello de Paradela, como presidente, don Antonio Calvo Varela, ilustrísimo señor delegado provincial de Cultura, Comunicación Social e Turismo, don Santiago Rodríguez López, fillo do homenaxeado, don Xesús Mato Mato, crego, don Xulio Xit, funcionario da Delegación Provincial de Cultura, Comunicación Social e Turismo, don Darío Xoán Cabana, escritor, e don Xavier Rodríguez Barrio, escritor como vocais,
e dona María Cristina Abades Martínez, secretaria do excelentísimo Concello de Paradela, que da fe do acto. Constituído o xurado en forma, procédese a calificar as obras presentadas e atopadas conformes ás bases no seu día aprobadas, o xurado por unanimidade acorda. Primeiro, outorgar o premio de poesía a obra presentada baixo o lema Salicaria Mayor Amarilla, titulada Regresar a Galicia con los brazos abiertos. Aberto o sobre, compróbase que o lema pertence a Manuel Terrín Benavides, con domicilio en Marqués de Villores, 85/2003, Albacete. Asimesmo, o xurado acorda outorgar un accésit no apartado de poesía a obra presentada baixo o lema O Reloxo dos Outonos, titulada O Reloxo dos Outonos. Aberto o sobre, compróbase que o lema pertence a don Baldomero Iglesias do Barrio, con domicilio Xanceda, A Coruña. Segundo, outorgar o premio de narrativa a obra presentada baixo o lema Releixo, titulada Nosoto. Aberto o sobre, compróbase que o lema pertence a don Francisco Calo Lourido, con domicilio na Rúa do Ouro, 14, segundo B, 36.002, Pontevedra. Asimesmo, o xurado acorda outorgar un accésit no apartado de narrativa a obra presentada baixo o lema Los que no existen, titulada Los que no existen. Aberto o sobre, compróbase que o lema pertence a don Pedro Uris Escolano, con domicilio en Mogente, 17 baixo, 46.183, Leliana, Valencia. E para constancia dun tratado, levántase a presente acta por septuplicado exemplar por todos os membros en paradela na data arriba indicada, sendo as 13:15, do que eu como secretaria dou fe. Vai se proceder a continuación a entrega de premios. Premio de poesía. Me permitirán que en atención al premiado lo haga en el idioma común. Primer premio, poesía, a lo va a presentar la poema Salicaria Mayor Amarilla, titulado Regresar a Galicia con los brazos abiertos, Manuel Terrín Benavides, de Albacete. Manuel Terrín, desde Albacete hasta Paradela, recoge el premio a continuación. Y Manuel Terrín se incorpora a la presidencia de este acto. Luego nos leerá el poema premiado. O xurado outorga un excésit no apartado de poesía para obra titulada O Reloxo dos Outonos. O seu autor é Baldomero Iglesias do Barrio, domiciliado en Xanceda, A Coruña, vilalbés lucense, residente na Coruña, que acaba de chegar, por certo, e que vai recibir a continuación o seu merecido diploma de mans de... Premio de narrativa obra presentada a Xolema Releixo, titulada Nosotros. O autor Francisco Calo Lourido, de Pontevedra. Recolle o diploma e dotación económica. E incorpórase á presidencia. Claro que Mero debe estar sentado aquí tamén. Ah, que teña que sentar aquí a efectos de estar situado. Creo que debe estar. E o diploma correspondente ao accésit de narrativa para Pedro Uris Escolano de La Liana, Valencia, disculpou a súa ausencia, por tanto, será lle enviado. Vamos a continuación escoitar os traballos premiados. En primer lugar, vale su trabajo el primer premio de poesía, Manuel Terrín Benavides. Yo no dispongo en este momento de una biografía, de un currículum de él, pero no es preciso. No es preciso porque el dato más importante a mencionar de Manuel Terrín Benavides es que tiene en su haber 1.129 premios literarios. Es el hombre de España con más premios literarios y entendemos
que el primero del mundo. Yo conocí a Manuel Terrín Benavides hace 30 años posiblemente, en aquella época en que había que participar prácticamente en todo, y coincidimos siendo cronistas los dos de una revista titulada El Bar, dedicada a temas de hostelería de toda España. Manuel Terrín, crónicas del sur de España. Las mías, crónicas de Galicia. No recuerdo cuándo coincidimos, pero fue afortunada coincidencia. Ya entonces tenía cientos y cientos de premios. Tiene una forma especial de construir poesía. Y permítanme la palabra construcción. Su poesía tiene música, tiene una articulación perfecta. Sus sonetos, cualquier tipo de composiciones están medidos como mandan los cánones. Es un auténtico artista de la palabra, hecho a sí mismo. Yo no sé en qué etapa de su vida empezó a dominar el tema de la escritura, porque sus primeros años fueron de absoluta distancia del tema. Él, creo recordar que era un pastor, que cuando se acercó a la, primero a la lectura, a la escritura, a la literatura, en fin, lo hizo con tal fruición que de aquellos polvos salieron estos lodos, afortunadamente. Manuel Terrín Benavides, con todo merecimiento, el hombre más premiado de España, nos lee su trabajo titulado Volver a Galicia, regresar a Galicia con los brazos. Autoridades, señoras y señores, yo vengo de Albacete, vivo en Albacete. Si alguno de ustedes lo conoce, verá la enorme diferencia que hay entre aquello y esto. Rosalía de Castro pasó una vez por allí y escribió aquello de llanura es siempre llanura, deserto es siempre deserto. Y efectivamente es una llanura desnuda y parece un desierto. Y la misma que Rosalía de Castro sintió melancolía cuando fue allí, pues yo siento euforia cuando vengo aquí por el contraste de esta abundancia de vegetación y de vida. Quiere esto decir que, y entonces claro, cuando veo un certamen por aquí ya estoy pegándole, pero a tope. Y me salen mejor que cuando lo escribo a mi tierra. ¿Qué quiere decir esto? ¿Que yo soy gallego? Pues no, pero que merecía serlo. Y empiezo. Regresar a Galicia con las manos abiertas. Alargo el alma para hacer la puente sobre crenchas históricas de espuma. Alargo el alma en magnitud de suma, siempre de contenido a continente. Borro después la línea divisoria del tiempo y me sorprende el transitivo reflejo de estos pueblos y ese altivo monte crucificado por la historia. Derrotada la espalda a la mentira, nace un lecho de verdes acuarelas. Galicia, sacras piedras paralelas bajo las cuales nuestro honor respira. Muros viejos, altivos centinelas, razas conquistadoras. Pan mordido que deja entre la sangre un alarido y en la boca de Dios dolor de muelas. Hoy llego hasta tus puertas. Desafío de pétalos hermosos, grato aroma, y bruscamente avaro se desploma el corazón del viento sobre el mío. Catedral de Santiago, uniformada piedra donde la aurora se refleja. Aquí derramaré mi sangre vieja para hallarla después resucitada. Oh romance de amor que purifica. Al alba, cuando Dios abre la puerta de esta luz infinita, magna oferta, la eternidad revienta y me salpica. Cómo brilla la calma, cómo suena el río Milio de círculos festivos, donde bañan sus pies aumentativos pardas colinas a la luna llena. Miro el rostro de Dios en cordillera donde el cuervo levanta negras quejas, donde rocas y pinos son guedejas reverdes de una inmensa cabellera. Lo encuentro entre la escarcha suntuosa de los corderos, nanas del paisaje, liturgia pastoral con homenaje de espuma que en rebaño se desposa. Lo encuentro en el alado sentimiento de los pájaros sueltos corazones
que persignan azules pabellones con alas timoneras frente al viento. Lo encuentro en el maizal que desafía marítimos naufragios, mientras arde, bajo sol que en los brazos de la tarde repite disciplina de agonía. Lo encuentro en la esmaltada procesión de los peces, puñal de escalofrío, que agitan en las ístoles del río la sangre de un fecundo corazón. Lo encuentro en los cipreses donde pido, delante de la tumba de una madre, ser ceniza gallega cuando ladre sobre mi honor el perro del olvido. Hoy Galicia soy yo. Yo, sumergido dentro de su silencio paralelo, sé que en sus calles se desdobla el cielo y el corazón de Dios late invertido. Vivir esta ocasión, darle a la vida otro significado diferente. Regresar a Galicia, alzado puente, siempre doblando el punto de partida. Campesinos honestos, espadaña sobre mar de semblanzas amarillas, llevan de frente el sol y en las entrañas almanaques de lluvias y semillas. Galicia, panorama que rezuma la belleza suprema muchas veces, de aquel que va sumando pequeñeces para alzar el conjunto de las sumas. Poner los pies aquí con reverencia. Recorrer los caminos del pasado con paso firme, pero no firmado. Que en esto puede estar la diferencia. Aquí, sobre el desierto de la pena donde crece mi gloria y mi mentira, artesa soy de amor porque respira mi boca todo aquello que almacena. Y aquí, junto a la calma silenciosa de los recuerdos, soledad sombría, por el don del encuentro de este día, se me abre el corazón como una rosa. Xulado veuse obrigado a entregar un diploma de honra pola calidade o traballo titulado O reloxo dos outonos de Baldomero Iglesias do Barrio Mero. Por petición do autor, voulles ler este traballo. E outro outono máis inhala os meus segredos momentos, os meus segundos, minutos, horas de paz, sin sosego, xeiras e noites de ensoños, días de sede, sedentos. Que o reloxo dos outonos esclarece aconteceres, días de noites eternas, días de eternos menceres, días de vaguas espesas, días de espesos placeres, marelos, ocres, vermellos, que noutrora foron verdes. E outro outono máis anuncia, en tantos matices finos, os preludios luminosos, escuridades e brillos, entre os pétalos xa secos nunha gama de abanicos que tornan pálidos pardos tostados con sol e bicos. Placeres son arrecendos que se foron esvaindo. Outros virán diferentes con diferentes unidos da man da erva mollada, da man de árbores espidos. Pastel da cor do verán, en nova paisaxe e frío que palidece no aire o alento que eu expiro. E outro outono máis marca como reloxo tenaz, teimoso e obstinado, na seitura infalible, a secuencia dos sinais e as lapas lúrpias do sol que arde feroz desde o alto. Marca un ciclo, con pesar, amodiño e sin acougo, como quen vai devagar, abraiado e abstraído tras da agonía estival que nubra o cristal dos vidros con cortinas de auga e fume. O outono chegou xa. Nas frouxas fiestras da vida, triste ven para abafar o outono das mazáns brancas que me lembran o verán. E viste de gris os días, lacaceiro e temperán, botándome a noite en riba, enorme noite de mar, na que me cae o universo, en riba do meu pensar. E outro outono máis me atrae, lonxe da húmida e fresca lentura que embrava a terra, nun frenético tic-tac, por ninguén chama e espera, que non puidera evitar. Sairá triunfante o outono coa luz do sombrizo densa, antes, moito antes, se cadra que o ceo de chumbo que pesa co seu preludio invernal. E outro outono máis me chama con cada lustro,
perdo un teito de faíscas, charamuscas, vagalumes, que encheron o firmamento por estrondos de relampos, por treboadas e medos. Presinto esta eclosión tanto por fora e por dentro, canto me borra as estrelas e entolda os tan grandes ceos, coas pingueiras dun crisol que nas grandes noites mestas espetan no corazón, mentras o peito me rompe cun lóstrego en vertical que estala alá no horizonte. E outro outono máis, que se ven aderezando mentras as follas se perden en mil gracias de amarelos, luces grises, brancos ceos. Luces grises, ceos blancos, de valo dos verdes prados, na brisa que mece as follas entre os pálidos pradairos, advertidos de repente, pois tamén tornaron pardos. Como os máis rexos carballos dos albares e cerqueiros, que coa fronde avermellados bellas melodías tecen entre os melodías calmos, mediodías calmos das pedras dos seus coluseos, nos solpores afiados, paseniños e algo inquedos amosan os seus encantos. E outro outono máis que canta, agora fastirando co engado, soletreando unha loa dos tempos e dos espacios, coas tan añoradas tardes nos solpores apunchados. Un rayo a noite sube, cando se conxela a imaxe do ceo enteiro de nubes, asomando as corredoiras e as congostras de lume, e nos fongares das casas dan perfil de amor e fume. Ven no aire a luz do outono, coas féminas alidueiras delicadas, suxerentes, coas súas cores que a manchea se evocan lembranzas sempre colmadas de plenitudes dos sorprendidos nacentes. E, neste tempo que caen das árbores as súas follas, tamén se me caen a min os días e máis as horas. Van caducando as ideas, chamanme aparte, o seu lado, antes de nacer, son bellas. Mas non decaen as lembranzas arteiras co seu engado, de ilusións e fantasías, asegundadas con coros de escuras melancolías. Nos outros caen as castañas, dos dourados castiñeiros, nas segredas outonías que lle dan un ritmo ao tempo e añoran cando a candea máxica corlles vestía. En este tempo, que caen das árbores as súas follas, tamén se nos caen a nós os días e máis as horas. E o reloxo dos outonos que esclarece aconteceres, días de noites eternas, días de eternos venceres. Ven con presa e nos sinala os máis segredos momentos, horas de paz sen sosego, xeiras e noites de ensoños, días de sed, sedentos, tempo exacto da existencia, tempo sereo que corre filósofo, sabio e poeta entre pausas e sabores. Tras da noite, ven o día, sabores e sin sabores, é tempo de recollerse e estimar mellor a vida. E a continuación o autor que levou o premio de narrativa é Francisco Calo Lourido, de Porto do Son, da Colleita do 48, licenciado en Filosofía e Letras e doutor en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago, catedrático de Xeografía e Historia, director de varios institutos, en estes momentos é o director do Instituto Gonzalo Torrente Ballester de Pontevedra, ten impartido clases na Universidade de Santiago, foi bolseiro do Consello Superior de Investigacións Científicas, numerosos premios, entre os que destaca o importantísimo de Otero Pedrallo, eu de investigación, Antón Losada Dieguez, así como o de relato curto Roberto Branco Torres. Membro das seccións de Arqueoloxía e Prehistoria e de Etnografía e Folclore do Consello Superior de Investigacións Científicas, membro patrón do Museo do Pobo Galego, do que foi secretario da Xunta Rectora, membro do Consello de Cultura Galega na ponencia de Antropoloxía, e así unha auténtica autoridade do que se trata de Antropoloxía e Etnología, en fin, de conocer por dentro a Galicia. Francisco Calo Lourido vai nos ver un anaco do seu traballo que mereceu o premio de narrativa Manuel Rodríguez. Mismísimas autoridades, señoras e señores, boas noites a todos. Evidentemente, fun chamado aquí a este atril para ler un cachiño desto que acaba de ser, non sei si con moita ou pouca razón, premiado
con este premio de Manuel Oreste Rodríguez López, este home que comeu, como todos sabemos, o pan da emigración, e que soubo ser tan bo e tan xeneroso que conseguiu algo realmente difícil, que é que o seu concello o honrase, o honre e o siga a honrar. E non vou falar nada del porque non se me chamou para isto e ademais sería imposible que o fixera mellor que o noso mantedor do acto, que está desempeñando un papel magnífico neste momento. E agradezo ao Concello de Paradela que teña ese trato cara aos seus fillos ilustres, e agradezo que teña convocado estes premios que me permitiron a min poder xunguir o meu nome xa para sempre a este Concello de Paradela e a Manuel Rodríguez. E sin máis preámbulos, dou lectura un pouquiño, porque sabemos que a poesía é enteira, pero os relatos lense un bocadiño para deixar as ganas de continuar a lectura se é que interesaron eses bocadiños que se leeron aquí. É un relato que quere ser un conto, que quere ser de amor, que quere ser de angustia, tamén de traxedia, e todo eso con algo que eu sempre levo moi metido dentro, como se dixo, son do Porto do Son, eu levo mar sempre dentro de min, entón o mar está sempre de fondo nesta angustia, neste amor, nesta traxedia. Paso a ler aquí unhas liñas. Xa foran as verbas, xa o sorriso, ou quizá a ollada que Lorilla lle botou mentre se viraba, o caso é que Antonio sentiu o peito cada vez máis acelerado e marchou de alí cara ao baluarte como se fora a saltiños, talmente como se o corpo lle aboiara. Era demais o que lle gustaba esa moza e moito lle tardou en chegar o domingo, pero antes das 12 xa estaba no adro da igrexa. Vaites, Antonio, sei que vai haber morte de home, e ti que milagre por aquí, hai días en que tamén baixan os torbos na praia. Certamente, na praia de Subigrexa salía unha bandada de grallos peteirando polo medio das gaviotas. Pero Antonio tiña máis que facer que mirar por os paxaros, ou escoitar o que lle dicía Tomasiño de Calqueirón. Pola rampla da igrexa, arrombando o velo na cabeza, entraba no adro Loriña con súa nai e a señora María de Rosilia. A mirada que lle botou de esguello, así como o aceno de sorriso que lle pareceu ver na súa cara, fixeron que Antonio deixara outra volta de sentir o peso do corpo. Cacho de sacou gorrediola, sentiu máis que pensou Antonio. Non sabía o que era, pois nunca tal cousa lle pasara, pero fora o que fora, era visto que nunca tan ben se sentía. Que, sei que ando o peixe abollado, pero ainda hai que meterlo no cesto, rapaz, non tes mal ollo, a Loriña é comer en un cuspir. Pero date de conta que ten máis dun can a tusirlle, que diz que tamén lle anda a usma Marcelino das Laxas, e ese non é mal mozo, e máis se ven botado para adiante. Como non bulas lixeiro, cruza a chaproa e largo aparello antes que a ti. Saltamos un pouco. Agardas por vir na fonte hoxe a 7? Non soubo si chegou a respostar uno. Tan só veo o sorriso cheo e o brillo nos ollos de Loriña antes de que collera cara a súa nai, que o pé do cruceiro disimulaba falar coa señora María mentras botaba miradas de esguello á parella. Nunca se decatara do bonita que era a fonte, e máis aínda a esa hora na que o sol, que xa camiñaba cara á capela da Atalaia, facía brillos na auga. Fixouse na data de 1933 e extrañouse de que xa tivera pasado tanto tempo desde que a fixeron. Xa van alá 3 anos, dixo para sí, como se lle interesara algo a fonte e máis o tempo que tiña. E por fin apareceu Loriña, e desapareceu a fonte, e a data, e o sol, e o arco da vella que facía auga, e saudouno, e el desta vez seguramente respostou, e pasearon a Modini, recoletos arriba e recoletos abaixo, primeiro a sombra dos ornos, e quedaron, e despois para o xoves, e para o sábado, e para o domingo, e remato xa, e dando saltos, xa ían alá 8 días desde que Antonio estaba enterrado en vida no soto. De mañá cedo e o pechar a noite, mentras a nai miraba a un e outro lado, por se acaso se achegaba alguén, Loriña retiraba a lousa, miraba por un instante a cara de Antonio, acarillábanse as mans e deixaballe unha fiambreira con comida e unha garrafa de auga. Durante todo este tempo seguiu traballando no enxoval, pero agora cosendo a man, sentada mañá e tarde no banco da porta. Deu en dicir ás veciñas que o médico lle recomendara tomar moito aire por unha cousa da pele. 2 patadiñas na lousa indicaban a Antonio que podía falar, e varios toques seguidos
aconsellaban romper o diálogo. E falaron de todo. E Antonio soubo que xa foran dúas veces máis á súa casa. E que seus pais só dixeran que marchara de viaxe, pero que non sabían aonde. E falaron de amores, e de teimas, e de medos. E nunca tanto falaron, porque tiñamos días sen por eles, prisioneiros da angustia e da agridoce obriga de estar xuntos. Uns toquiños rápidos no chan fixeron que Antonio calara, pero nada lle impidiu escoitar. Ola Loliña, mira que traballas, etc. Moitas gracias. Tendo en conta que os traballos van a ser publicados polo Concello de Paradela, sen dúbida que ten toda a razón o profesor Calo Loureiro para decir que despois desta mostra estaremos moi atentos para ler o contido íntegro dese conto. O xurado xa o conoce, por iso pode recomendarlle que efectivamente hai que ler. A continuación vai a falar un representante da familia de Manuel Rodríguez López, o seu fillo Santiago Rodríguez López, que actúa normalmente como portavoz da familia nestes actos de a palabra. Moitas gracias, amigo Xulio. Ben queridos amigos, é difícil explicar o significado que ten para nós, a familia de Manuel Rodríguez López, poder ver como o concello, o certame literario de Paradela se consolida co paso do tempo e crece en importancia e difusión. Todo debido ao bo facer do Concello de Paradela e, en especial, gracias ao infatigable labor do seu alcalde, o bo amigo Xosé Manuel Mato Díaz. Pero máis difícil é intentar comunicar aos que non coñecedes o meu pai o que el mesmo sente no ceo dos galegos dende onde, como ben nos contou o amigo Xulio Xiz o ano pasado, nos está a escoitar. Son moitas as gratificacións que lle parou o fillo predilecto de Paradela o mundo da cultura galega, pero ningunha para él comparable aos honores que recibe dende a patria dos seus antergos, Paradela. O amor que amosou o meu pai cara a Paradela ao longo de toda a súa vida vese multiplicado polo agarimo que o seu berce natal dispensa a súa memoria. A súa familia somos conscientes deste feito, unha realidade que nos enorgullece e que é motivo da máis fonda gratitude cara a esta terra de xentes nobres e xenerosas. Este certame literario é un máis dos moitos recoñecementos que manteñen vivo a Manuel Rodríguez López, que permiten que non se apague a súa voz e que non se bote en olvido o seu recordo. Por iso, sei que relouca coa ledicia, porque pode estar entre nós un ano máis. Tamén sei que este ano é especial para ele. É a primeira edición que comparte co seu neto primoxénito Carlos, que naceu no último ano santo do milenio na véspora do apóstolo en Compostela, coincidencia tal vez. Permitídeme que reflexione en voz alta sobre como falarlle ao meu fillo do seu avó paterno. Como contarlle que ti, pai, non podes falar con él, pero que él pode sentirte e escoitarte. Como explicarlle que, aínda que non te vexa, estás presente. Como respostar a tantas outras preguntas aínda non feitas. Esta vez sí, pai, entendín a túa mensaxe a primeira. Xa ti te encargaches de solventar o contratempo da negra sombra cos teus libros. Falareille coas túas verbas, para que algún día se decate que eras ti quen lle falaba. Direille que tamén él é xa niño, e que teu espírito, outro vento, outro sol, murcho ou con brilo, zoando ou calado, está sempre con él. Utilizando a miña voz e as miñas mans, xogarás con él contando as sílabas dos versos e cantando nos acentos, como antes fixeches comigo. Empregarás os seus propios beizos para amosarlle onde atopar a poesía. Reencarnaráste no xan emigrante que retorna a Paradela nas vacacións do verán, e él pensará ser ti reencontrándose coa aldea, regresando da Cataluña que tamén amaches. Ensinarásle caladamente a ler o que non está escrito e a comprender o significado do non dito. Eu aprenderei pouco a pouco, xunto ao meu fillo, a escoitarte e a interpretarte. E crecerei, canda él, cos teus consellos e co teu onte vivencial perdurado no tempo. A semente da túa vida que depositases nos teus fillos xermolará no teu neto e xunto a ela
fruitificará o sentimento que posibilite un novo xermolar no neto do teu neto. Dese xeito, a túa mensaxe transmitirase como a historia herdada polas xeneracións de fonas dos teus poemas populares galegos e non morrerá. Carlos aprenderá co tempo da túa man que a vida é como un folio non escrito, como unha poesía ou unha crónica de xornal non feita, e que o esforzo e o traballo son a maior fonte de inspiración para encarnar no folio a poesía, na vida a historia. Decatarase lendo as túas rimas da dificultade de escribir con linguaxe directa e espida, e con sinceridade. E serviralle de pretexto para comprender que na vida o máis difícil é facer as cousas sinxela e caladamente como ti fixeches. Co teu exemplo coñecerá que camiñar facendo ben é recompensado coa eternidade en forma de recordo permanente. Saberá que os verdadeiros amigos non necesitan máis que un sentimento para ser fiéis trascendendo a vida. E comprenderá que ese é o motivo de que o certame literario do Concello de Paradela leve o nome do seu avó paterno. O meu fillo, igual que xa lle sucede o meu pai no ceo dos galegos, sentirá pronto a necesidade de dar gracias por poder contar coa comunicación co seu avó paterno. Adiantándome a ese momento e tamén en boca do meu pai, permitídeme que, en nome de tres xeneracións, amose a nosa gratitude cara a amigos como a Xosé Manuel Mato, Xulio Xiz, Xesús Mato, Manuel Blanco, Alfredo González e tantos outros, que contribuides a que Manuel Rodríguez López non sexa un nome do pasado, senón unha realidade presente que nos acompaña día a día. En especial, gracias a Paradela. Gracias como pai, porque gracias a todos vos e a Paradela, seralle máis fácil o meu fillo falar co seu avó. E gracias como fillo, porque gracias a todos vos e a Paradela, acrecéntase ano a ano o manantío inesgotable da aprendizaxe que recibo do meu pai. Moitas gracias. Este acto vais a facer con palabras feitas canción, pero previamente, para que as palabras rematen, vai falar o alcalde, presidente do Concello de Paradela, responsable das cousas que estamos comentando e vivindo, centradas, en este caso, na homenaxe permanente do Concello de Paradela a Manuel Rodríguez López. Boas tardes. Cómpreme a min entrar no capítulo de agradecementos como responsable deste concello, como responsable deste acto tamén. E como non, teño que comenzar pues, agradecéndolle sinceramente a presencia aquí aos galardonados, don Manuel Terrín Benavides, don Francisco Carlos Lobrido, don Valdemar Iglesias do Barro, o mismo que a outro músico e persoa importante da cultura galega que está por aí afora, que contamos tamén coa súa presencia, Mini, así como a todos os membros do xurado, familiares de Manolo. E continuarei con estes agradecimentos coa felicitación sinxela aos premiados, aos galardonados neste acto, á vez que nos alegra que baixo a ilusión cumprida do poeta de Paradela salgan á luz estas obras que se esparcirán polo universo da literatura a través da comunicación escrita, tanto en poesía como en narrativa, engrandecendo dun xeito especial este noso certame. Agradecimento que quixera facer extensivo a todos os participantes nesta sexta edición pola súa concurrencia, por certo, moi numerosa, un cento de traballos e de gran calidade. O que é fácil comprobar a calidade dos mesmos si nos referimos aos currículos que aquí se acaban de expoñer dos dous galardonados neste certame. Tiña Manuel Orestes Rodríguez López unha ilusión. Esta non era outra que de traballar en exclusiva pola cultura galega. Esta entrega de premios, este acto, acredita o cumprimento da súa ilusión. E se damos unha ollada a esta década, desde o seu pasamento, febreiro do 90, vense trazando unha gran ova, unha gran partitura que xamais rematará, pois como quedou dito por importantes persoeiros, ti es eterno, alivecedor da vida galega, a túa obra faite inmortal, etc. Manolo segue a ser o traballador infatigable, comprometido, e que non dá lugar á apatía. Manolo forma parte xa da santa compaña de galegos inmortais, santos, guerreiros, homes das letras, das ciencias, que, como dixo Alfonso Rodríguez Castelao. Recentemente, con motivo da inauguración deste centro cultural,
dicía que este edificio ha de ser un lugar de encuentro, sobre todo entre xeracións. Tamén esta ocasión cumprimos co desexo do noso mestre. Deixou escrito, a través dun traballo que titulaba Que me dera toparme co trasgo, deixou escrito o seguinte: debemos de aprender das nosas xentes, estudiar os seus costumes, recoller os seus ritos ateigados de sabencia, escolmar as verbas asulagadas nos anacos, máis espemos das nosas bisbarras, e devolver ao povo as súas propias creacións, polimentadas e adornadas pola man do artista, para que poda ollarse nelas ou sentirse orgulloso de ter unha idiosincrasia propia. O éxito deste certame débese en exclusiva ao noso fillo predilecto, a Manuel Oreste Rodríguez López, o noso poeta obreiro, poeta da terra, home comprometido e forzado, cheo de sabiduría, que nos deixou tan importante legado. Se algunha carencia existe, habrá de mirarse hacia os gestores, en especial de quen lles fala, polo que pedimos disculpas. Quédanos, pois, facer un chamamento a todos os aquí presentes, en especial aos xóvenes que nos acompañan, que lean o libro Vida e obra de Manuel Oreste Rodríguez López, que xa se está entregando e se va a entregar ao final deste acto, se alguén non tengo poder recoller, ¿no? Coñozcan da súa obra e asegúrolle que a luz de Manuel halles de ser guieiro en moitas das súas facetas da vida. Gracias a todos por compartir un acto tan entrañable como este e honrar ao noso mestre e amigo, fillo predilecto para dela. E remato con outra frase do poeta, cando dixo: por hoxe deixo-te, pero non coides xa, niño, e xa tan rematado o meu cantar. Gracias. Pedimos agora a Mini que se achegue e, mentras tanto, os que están na mesa presidencial, se queren, poden sentarse nas primeiras filas e así deixamos os cantores un lugar. E agora, Mini e Mero, antes de ver non fixen referencia biográfica cando unimos o poema, porque quizáis a esa que facelo de xeito indisoluble con Mini. Boa parte dos aquí presentes non nacerán cando se fundou alá nos anos 70 un grupo mítico na historia da música galega. Eran Fuxemos Ventos, pois, con aquelo da Carolina, con aquelo de Sementeira, con a propia canción Fuxemos Ventos, foi un invento de Xesús Mato, que firma Cabo de Vila, porque é de por aquí cerca do lugar de Cabo de Vila, xunto con Mini, Mero e algunha xente máis. Eles que viven para a música, pois, desde toda a vida, desde hai 30, desde hai 35 anos, pero viven para a música pateando as aldeas, escoitando os vellos, escoitando os cantos, tomando nota, e logo, é dicir, revivindos, de maneira que sacan do pobo as cancións que logo crecen o pobo. En fin, nos anos 70 naceu Fuxemos Ventos, que foi unha revolución musical. E medrou tanto que aquilo tiña que estoupar de algún xeito, fixo crisis de crecemento, e desapareceu Fuxen e apareceu aquella. Pois o mellor, con máis raíz aínda no pobo, máis investigación, máis populares, pois non sei de que maneira, pero aí están, o grupo de novo, sempre eres como alma mater, e sempre Xesús Mato na sombra, atusmando ou empuxando. Pero o papel porque me llegou xa aquí é, por ser amigos de Manolo Rodríguez López. Manolo tiña centos de amigos, afortunadamente. Contaxiaba a amizade, e que era imposible non ser amigo del si se conocía en algún momento. E están amigos, están por ser amigos del e por ser amigos da música. E entón, cando dixemos de que este acto debía ser pechado de algún xeito xeitoso, de acordo co carácter de Manolo, eles quixeron estar hoxe aquí para cantarlle a Manolo. E de paso, nos aproveitámonos de esa canción. Chámase Mini e Mero, ou Mero e Mini. En este caso sí que o orden é absolutamente igual. Mini ten unha voz prodixiosa que lle deu a natureza e que sálelle coa naturalidade, que cando trona o trono ven como ven, ou cando estoupa un rampo brilla. Mero ten o sentimento, pois, bueno, van a ver ustedes. Miriam.
Rosiña, no están que no era una gran costureira. Y un día estaba cosendo no cuartiño da palleira. Y Anselmo da Vilanova, que era un rapaz que la tiña, foise por tras do reixado por ver o que la facía. Rosiña estaba facendo unhas razas e un sostén, foinas a probar o cuarto por ver si lle estaban ben. Anselmo estaba mirando, xa non se tiña de pé. Dixolle a Rosiña que pernas máis dúas tese. Arrenevo te o memo que ante troixo por aquí mala sarna te persiga. Que colorada te pose moi vergonzosa pareces. Hoy si nos vamos a casar, indacha se y ver más veces. No te poñas tanto liño, ya te podes convencer que mientras esté a solteira no más has volver a ver. Selmo no tenía pensado de casarse coa rapapa, porque non lle tiña dote, nin lle a quería na casa. Y si que lle viu as pernas, xa cambió de parecer, que dote nin que centella, xo que vale ter muller. De septiembre na capilla do Anexo, por un sí que deu Anselmo, entrou libre, saliu preso. Cando lle salí da iglesia, dixo yo cura o Anselmo, agora tes quente quente as canelas no inverno. Falta me fai, señor cura, moito lle teño sufrido. Dormir sola no inverno é bon pra morrer de frío. E contesto que a Rosiña desde a porta enfadada, pois a ustedes, señor cura, tamén lle esquenta a criada. Tiveron a grande boda a estilo daquel lugar. Chamaron os convidados e os gaiteiros pra tocar. Bailaron a muguiñeira, foronse con sola cama. Si el sermo facía ben, rosa se calle janaba. Alo pola media noite Anselmo quedou dormido. E dicía a Rosiña, despertate meu marido. Tantas ganas como tiñas e aparaches meu danzante, cando hoxe estás cansado, que farás pra máis pra diante? Dicime ao principio que son cantos de cego. Nini e Mero son autores de dúas recolleitas, de moi de recolleitas, pero plasmadas dúas delas en libro. Son cantos, coplas e romances de cego, e están unhas mostras dese libro. Os que teñamos a idade abonda, acordarémonos de cando os cegos recorrían as feiras cantando e vendendo as coplas. Non son máis que lembranzas dun tempo que se foi, pero que afortunadamente temos que non lo recorde. Para nós, decirvos que para nós esta música é especial, non a cantamos todos os días, facémolo pois ao direito, ten que ser sin megafonía, querémolo facer a pelo, como se deben facer as cousas, por decirlo de alguna maneira tamén, non? E ademais decirvos que esta foi a música máis marxinal que houve en Galicia, a máis despreciada,
e é a que máis nos gusta. E queremos devolverla con toda a dignidade que ten, porque ten moita. Foron os últimos xograres que quedaron no país, os últimos cantores. Eu ben sei, porque me ten contado Mato, de que baixaban por aquí unha cega que creo que era de terras da Pobla do Brollón ou do Incio. Esta canción que vos cantamos procede daquelas terras, esa que cantamos da Rosiña dos Tangueiros. E agora imos vos cantar unha que aínda queda autor, porque a fixo Xavier Prado Lameiro. Fixo para ridiculizar aos cegos, pero levou... eso. Porque resulta que os cegos, con toda a bondade que tiñan, que levaban en riba, pois colleron este canto e cantaron, e divulgaron moito e chegou-se a coñecer. Era unha das especialidades típicas deles. Cantaban os cegos, exageraban moito os crimes acontecidos, e esta é a historia do crime. Imaginade, nós teríamos que vir aquí con unhas gafas escuras, cegos. Teríamos que vir con un cartelón aquí para ir sinalando os debuxos que eles amosaban. Era o diseño gráfico que había por aquel entonces, e despois venderíamos as coplas para que a xente se aprendera coa nosa música o que eles depuxeran, non? Esta é a historia dun crime, un suposto crime acontecido alá por terras de Catoira. El vai facer de cego, eu faría de moinante, que como se chamaban os que acompañaban o cego, que ademais de pedir a esmola, pois sinalaba no cartelón e recitaba para que o cego descansara. Tamén levaba algunha rosqueada de vez en cando, non é este o caso, espero. E bueno, alá vai. Virgen Santa del Carmelo, de mis gracias abogada, préstame tu luz divina y dame tu santa gracia. Para relatar el crimen mayor que de anticristiana vio desde que al mundo vino el hijo de tus entrañas. Y en la ciudad de Catoira, la bella mar pousada, habitaba un caballero con su mujer y su hermana. Con él vivían 6 hijos, un criado y 2 criadas, de todo el pueblo queridos por su muy buena crianza. Tenía el tal caballero llamado Don Luis Tejada, zona en el país de Sere, hombre rico, por su casa. Y el día 4 de octubre, a las 2 de la mañana, 5 feroces bandidos en la edificia asaltaban. Penetran en la vivienda, cogen a la gente en cama, al desgraciado que verá hacen con y la matanza. Las criadas danse conta y por defender a su ama acuden con calibetes abertos la mano armada. Mas a según se aproximan reciben en las hilladas 2 tremendos parapalos y luego 6 puñaladas. Tan grandes son las feridas que las dejan como ranas espateladas de riba de un charco de sangre vasta. No abundan los forajidos, esta cobarde pazaña, y meterse en las alcubas que a niños y niñas guardan, dejando a las criaturas de tan siete acribilladas, que el que más siente y no queda es una pobre peldracha. Y acode el buen caballero al berrar la miudanza, y 3 de los bandoleros lo cogen por las solapas, y después de sacudirlo como que él lava una sábana contra las losas del piso le dan unas cabezadas, que al instante botan fuera toda la masa encefálica. Maisintes, hombre valiente, ni por esas da la casca, y echándose a los ladrones, lo mismo que un can de rabia, a conces, a puñetazos y a morder las calcadas, consigue chimpar 2 de ellos y les masca las entrañas. Entonces el otro bandido, que la loita presenciará, le da un tajo muy tremendo, con una enorme navaja. Que los instantinos todos le botan fuera del arca, y ribadiles un tango a quien sanguinario baila. Don Luis le llama una cosa que es una fea palabra,
Dá dos voltas, chosco un ojo, perneixa un pouco y acaba. Solo quedan dos mujeres escondidas en la casa, na mientras aquellas peras no los apañen por banda. Y aquí termina, señores, la primera parte santa de este sangriento suceso que acató ir a consternar. En la segunda parte verán en cómo a don Luis Tejada le tiran a su señora de una ventana para fora y lleva la gran zupa. Por fin los ladrones topan a la maña su coñada y un grosso pan en la boca para que no berre les ata. Ponen las entradas de Eva y comentan a tontarras, dejándole el cuerpo mismo como las medias a rayas. En toda la pobre viuda con el pánico se cadra escapouse de un salario, cosa que ninguém extraña. Y una de aquellas panteras sin miramentos ni nada, cogiendo con los glúteos, tírala por la ventana. Y en las lousas del camino se estendrella la coitada. Pero ella que era muy lista, al darse cuenta inmediata de que le iban a descubrir todo cuanto oculto estaba, faguéndola a los ladrones un fino corte de mangas, abrió la boca, estirró y adiós entrejó su alma. Y en esto a la puerta síntese, hombres con male que llaman. Y al instante los civiles se apresonan en la estancia. Trincando a los criminales y a los dos meses se alzan el patíbulo en que al cabo su terrible crimen paga. Uno de ellos al morrer arrepentido exclamaba: se me lo pesa do feito que una centella me parta. Padres que tenéis familia, inda que no sea de casa, educáis a vuestros hijos en la religión cristiana y perjuráis ellos gocen siempre compañía honrada, si no queréis que se atopen envueltos en una causa y derriba de un patíbulo con la noz esmendrellada. Gracias, foi un placer. Ya se podrá para contar outra. Ah, que non seja tan verde, porque... Non ten unha gracia especial. Para que este que ven marco. Iso marco. Do ano pasado. Morreu como a xente honrada e honesta que deixa o mundo e non lle queda nada. Había 20 persoas no cementerio da Coruña vendera cupón nos últimos tempos e vivira, pois, sin esas riquezas que outros pensan que o van que conseguir en vida. El viviu a satisfacción dunha vida cantando e interpretando. Na última recolla que o fixen con el pouco antes de morrer tocou o violín e estaba preparado para os tempos modernos. Cando viu que na festa na que estábamos, el cantando e tocando violín, eu recollendolle e falando con el, cando viu que empezaban as copas e o alcohol a desentonar, xa non había o silencio nin a escoita, agarrou a gaita, meteu-na no brazo e tocou e dixe: ora que berren o que queira. El tiña o antídoto contra as voces que berraban máis que a del cando non o escoitaba. Este que imos cantar agora é un do señor Florencio de Fontaneira. É un cantar fronteirizo. É unha mestura, casi unha lalá, podería ser, pero non o é. É un cantar fronteirizo. María se pasa erva, terra venga por teleira, que teño un xato no prado, quere entrarche na traseira, e eu non queiro, e eu non queiro. Y yo, señor cura, mirome, díxome que era galana, señor cura, mío diño, a usted no le importa nada, y eu non queiro, y eu non queiro. Mío cura,
una alma y la criada. Foros de los cabritillos, la criada cae de costas. Y un cura cae de fucillos, yo no quiero. Yo cura y maila criada terminaron de cocer, a leña estaba no monte y a fariña por moer, y yo no quiero. Va por los señores, porque mira, ¿qué sería de Galicia sin tomar un buque a meter? Se metía en un secretario. Después tiene un tiempo difícil que no se metía niña, que igual le cortaba. O año. Entonces quedó alguien, los curas. La criada no tenía que preguntar. Quedaron los curas, entonces como los, el señal de que había preguntado con el pueblo, y esto se aprovecha, a ver, ¿verdad? Y entonces ahora no era de menos que hacían las tropas todas. Estoy en meterme. Entonces, bueno, era para decirles que saben de todo. Entonces, también, yo no sé si. A corto plazo, la portela sería buena aquí, que es bastante revolucionaria aquí. No me acuerdo de la letra. No te acuerdo de la casa. Bueno, lo pongo otra vez. Es para que cante mucho. Era para que. Rematáramos con música e con canción, porque despois de que canten eles non procede a decir nada. So, agradecerles a súa presencia aquí e decir que é verdadeiramente xeitoso que esta especie de inauguración que fixemos, inauguración poética desta sala que fixemos hoxe, houbera tanta xente de Paradela nun acto que corresponde tanto a Paradela. Doxe nun ano, o vellá estemos os mismos e algún máis, pero de verdad dá gusto estar nun ambiente como este. Y esto dice moito en favor de Paradela e do seu concello. Non sei de quen é máis mérito, pero seña como seña, é ben xeitoso que esteña hoxe aquí reunidos, que esteñamos todos aquí reunidos para honrar a un home que, por encima de todo, él era de Paradela. E sempre Paradela. Non había un momento da súa vida que Paradela non a tuvera na cabeza e no corazón. Coa música rematamos e coa música e a canción decimoslles hasta o ano que ven. Gracias. Este é un porrafeo é un diálogo entre un mozo e unha moza. No que resúmese eso, o mozo vai e pide o que piden sempre os mozos e a moza dice que non, pero enseñado. Para que o tipo pique. O individuo pica e entonces pasa pola vicaría. Pero antes de pasar pola vicaría o home promete que fai e desfai, que el pobre jalea, non sei que, porque resulta que pincha. É dicir, casi todos os parrafeos, aparte de ser unha enseñanza de como mocear e como non meterse en peligros dos que había daquel entón, son casi sempre unha venganza femenina, non? Contra dese machismo exacerbado que practicamos moitas veces. Este é o parrafeo de Saturno, de Bartolo de Saturno e Leonor. Bartolo tiña unha filla que se chamaba Leonor. Y un día estaba cosendo sentada no corredor. O corredor era bello, tiña aberturas no piso. Se debaixo se miraba, había sello paraíso. Baixo fillo do porqueiro que aliviou a Leonor. Marchou como unha centella pra baixo do corredor. Tapa esas pernas, Leonor, que se non me daño vexo. Por riba desa mesota as orellas a un conexo. Leonor toda asustada quixo tapar de seguida. Pegou un breque pa atrás e caiu patas arriba. Leve todo o Saturno, que enche botara na cara. Un bochorro da auga quente pra que a vista che cansara. Pois en canto este a solteira, ben seguro pode ser que as orellas ao conexo non xas a por perder.
non pagase su mullere, non teñas corazón duro, anche un día nunca irás a camoxe deste apuro. Y entonces desde aquel día fue cando entrou en calor, y o lunes de carnaval le casou coa Leonor. Foi un gran día de boda, un gran día de placer, e os dos casados de novo deitaron se oscurecer. Empezaron coa faena, dixo a rapaza asustada, non brinques tanto Saturno, tienda vai romper la cama. Non te asustes, Leonore, que a cama duda teñen, a cama está ben segura, brinca un pouco ti tamén. Pola segunda faena Saturno non dicía nada, pero ela dixo tan fresca, vai o merlo na niñada. Non vaya tanto depresa, veña algo máis amodiño, non vaya a ser que consiga partir os ovos no niño. Aló, pola medianoite Saturno quedou dormido, e así dicía Leonore, despertate meu marido. Tanto apuro como tiñas, e paraches meu danzante, cando hoxe estás cansado, que farás pra máis pra diante? Abaixo na sala social, poden participar deles.